No derradeiro corredor do Museo das Mariñas deixamos unha parte importante dedicada á sociedade de Betanzos a través das súas festas e dos seus persoeiros. Para o mundo da cultura local, unha das persoas máis importantes é, sen dúbida, Jesús Núñez, o artista que, entre outras cousas, fundou a Fundación CIEC, o Centro Internacional de Estampa Contemporánea. Mentras Jesús non poida contar que a súa propia casa museo no edificio do CIEC, o que quixemos facerlle no Museo das Mariñas foi un homenaxe. En colaboración cos compañeiros do CIEC, representamos aquí boa parte dese traballo artístico que fixo Jesús ao longo do tempo. Dende estampación de telas, deseño de xoias, temos un dos primeiros cartéis do Festival das Balconadas que se fai cada 2 anos en Betanzos, esculturas ou gravados de todo tipo. Para nós, Jesús foi, sen dúbida, unha das persoas máis importantes da cultura betanceira e do gravado no século XX e é por iso que ocupa un lugar importante dentro da colección do Museo das Mariñas.